Son os 3.650 kilos de cocaína transportados a Galicia nun semisomerxible e intervidos na chamada Operación Saona, que nos deixa outras cifras que dan conta da súa dimensión. 14 narcos detidos, 18 rexistros, máis de 50.000 euros incautados, xunto con 2 embarcacións, 5 vehículos, un remolque e diverso material de comunicación. Todo iso froito da colaboración entre a Policía Nacional e a DEA estadounidense. Esta investigación, con estos resultados que hemos obtenido, posiblemente estemos hablando de las más importantes aprehensiones de cocaína de los últimos años. Y ya no solamente es importante esta investigación por la cantidad de kilos incautados, estamos hablando de más de 3.500 kilos, que sinceramente es muchísimo, y posiblemente la pureza, que también nos indica un poco el nivel de las organizaciones, va a ser muy alta. Alguno de ellos ya había sido controlado con anterioridad cuando transportaba droga hacia Estados Unidos. Es decir, es un éxito la detención de estos 3 tripulantes junto al resto de la organización de lancheros, que es lo que llevamos a cabo el otro día. Boas tardes, luns 29 de setembro comezamos semana no Galicia Noticias coa vista posta tamén noutra investigación por narcotráfico, cando menos curiosa polo lugar en que apareceu a droga. Foi nunha leira a carón dunha pista local no concello de Vimianzo. Atoparon aos veciños cando foron apañar o millo que tiñan sementado. Son algo máis de 100 gramos de cocaína, unha cantidade non moi grande, pero de gran pureza, que estaba coidadosamente embalada, agardando, suponse, a que alguén a recollera. A sorpresa na aldea foi maiúscula. Roubou nunha lavandería onde causou numerosos estragos e logo xa de madrugada estaba a facelo tamén nun hostal, pero desta volta collérono na Allada. Aconteceu en Sanxenxo e o detido compla cun amplo historial delituoso por este tipo de feitos. Esta fin de semana andivo realmente atarefado. Pasaban facendo ruta moi pendientes deste tema, sobre todo, e viron a porta aberta. A esas horas empezaron xa a sentir ruído de como que o supuesto ladrón empezou a abrir portas, petar nas portas e tal, entonces chegaron á cuarta planta e xa non había nada porque teña todas as portas pechadas e colleron aí, claro. Os veciños de Guísamo levan tempo pedindo a ampliación do vial que os conecta con Guiliade, moi próximo ao encoro de Cecebre, e un novo accidente hoxe parece darlle a razón. O camión que ven nas imaxes quiso esquivar un coche que viña de fronte e acabou atrapado nunha gabia duns 30 centímetros de profundidade. Non houbo feridos, pero a estrada estivo cortada parte da mañá unha vez máis, segundo os veciños. Que isto é moi habitual, de feito a semana pasada caeu outro coche, tamén cruzáronse dous e caeu outro coche, hai un mes caeu outro, hai un tempo un ciclista matouse debaixo dun camión aquí, porque isto non hai sitio. Eu mesmo rompindo as rodas dun coche, apartando dun camión que viña rápido, me apartei e cortei 2 rodas dun coche. A Garda Civil investiga a aparición dun paquete de cocaína nun lugar inusual, unha leira de millo en Vimianzo. Xoel, a droga tiña ademais unha gran porcentaxe de pureza. Sí, o descubrimento produciuse o pasado luns neste punto no que nos atopamos entre os lugares de Tufións e Carnés na parroquia vimiancesa de Cereixo. Foron varios os particulares que estaban traballando nesta finca de millo que está ás miñas costas, os que deron aviso á Garda Civil logo de atopar a uns 5 metros desta estrada un pequeno paquete moi ben precintado para preservar o contido que tiña no seu interior e que finalmente contiña uns 110 gramos dunha cocaína, como dicías, de gran pureza. Polo momento trascenderon poucos máis detalles e a espera de que remate esa investigación. O que sabemos é que unha persoa tería depositado ese paquete nesta finca co obxectivo de que un segundo individuo a viñese recoller, pero finalmente sen éxito. Pasou a disposición xudicial este mediodía o home acusado de acoitelar un compañeiro de piso na Coruña. Os feitos ocorreron na madrugada do domingo nunha vivenda do número 137 da Ronda de Outeiro, onde xa se registraran incidentes violentos con anterioridade. Os transeúntes avisaron a policía ao ver na rúa un home chorreando sangue. Os axentes detiveron o presunto agresor mentres a vítima foi trasladada ao hospital en ambulancia, malia que as feridas non facían temer pola súa vida.
Un ladrón de 39 anos ten preocupado todo Sanxenxo cos seus roubos. Acaba de saír do cárcere e esta fin de semana protagonizou máis de media dúcia deles. A súa especialidade son as lavanderías, aínda que tamén actúa en hotéis e outros negocios. Precisamente foi nun establecemento hostaleiro onde foi detido na Allada diante do abraio dos últimos hóspedes do verán. Alcuma no Ferrolán, en Sanxenxo, todo o mundo está convencido de que o que quere é volver á prisión onde xa estivo. O seu historial de roubos nos últimos días é impresionante. Lavanderías, hotéis, restaurantes, a conta é difícil de botar e iso que a Garda Civil está a animar a todos os implicados para que denuncien. Moitos, sí. Na nosa noite tamén foron aquí o restaurante Refugio, as dúas lavanderías, Xabón do Río e aquí Don Pepe tamén foron o Mar Divino, moitísimos, a Portonovesa, foron moitos, sí, o Maracaibo, moitos. Entonces temos moito medo. Estou en dous sitios, por menos que entrei mañana á noite, que entrara en dous sitios, pero tampouco te podo dicir moito máis porque non o sei. Parece que ten aterrorizado a todo Sanxenxo. Dice que sí, en Sanxenxo, por visto, sí que foi a varios sitios. Aquí entrou porque eu sepa a dous. A policía local seguía a pista desde había días e cando viron a porta deste establecemento aberta ás 5 da mañá, pensaron que podería estar ali. Viron a porta aberta, a esas horas, entonces a porta aberta, entraron, empezaron a mirar polos baños, por aquí, entonces dixeron, bueno, aquí isto non é normal, entonces entraron polas escaleiras interiores e empezaron xa a sentir ruído de como que o supuesto ladrón empezou a abrir portas, petar nas portas e tal, entonces chegaron á cuarta planta e xa non había nada porque teña todas as portas pechadas e colleron aí. A policía local puxo a disposición da Garda Civil e hoxe declaraba nos xulgados de Cambados. No Concello confiaban en que a xuíza decretase o seu ingreso en prisión, pero os axentes que atenderon a Isabel dixéronlle que era moi probable que quedase en liberdade. Hoxe puidemos porlle imaxe real o maior alixo comisado no que vai de ano en toda Europa, 3.650 kilos de cocaína. Xa hai 12 persoas en prisión e o máis importante, a organización quedou completamente desmantelada. Coñecíamos o dato, pero agora temos tamén a imaxe, 3.650 kilos de cocaína repartidos nunha chea de fardos envoltos en tea de saco de cor azul que non chegaron ao mercado. Mensaxe clara aos capos da droga. Creo que hoxe lanzamos unha mensaxe moi clara ás organizacións criminais. Galicia non é, nin será refuxio para o narcotráfico. É o maior alixo detectado en Europa nos últimos anos, golpe importante a unha organización criminal galega e non só pola cantidade comisada. La droga está bien, pero desarticular toda la organización y dejarles sin capacidad de volver a actuar está mucho mejor. As alarmas saltaron hai un mes en Outes, onde se localizou unha posible organización criminal dedicada ao transporte de cocaína a grande escala. Ali preparáronse as embarcacións con motores de última xeración. Esas lanchas saíron do Freixo, vixiáronos por terra e deron cos coches xa coa droga cargada na praia de Neiriños, na Pobra do Caramiñal. Además del método de transporte, hay que destacar, hemos sido capaces de intervenir la droga en tierra, cosa que tampoco es habitual en Galicia. A organización tiña empresas pantalla a un e outro lado da ría, no Barbance e no Salnés, negocios relacionados coa reparación e venda de equipos náuticos. Dos 14 detidos, 12 están en prisión, entre eles algúns dos que subiron as lanchas para recoller o cargamento e tamén os 3 tripulantes do narcosubmarino. Alguno de ellos ya había sido controlado con anterioridad cuando transportaba droga hacia Estados Unidos. Es decir, es un éxito la detención de estos 3 tripulantes junto al resto de la organización de lancheros, que es lo que llevamos a cabo el otro día. Na operación Saona destaca a colaboración entre as distintas administracións. Que tiene la participación, como es este caso a nivel local de diferentes instituciones. En este caso ha sido guardacostas de la Xunta de Galicia quien también nos ha colaborado en el momento de las detenciones con el helicóptero y eso, y especialmente destacar la labor de policía local de A Pobra de Caramiñal. Ademais da droga, as forzas de seguridade interviñeron case 55.000 euros, 2 embarcacións, 5 vehículos, 33 teléfonos e información, unha mercadoría de gran valor. Retomamos a información sobre accidentes de tráfico e falamos daquel no que quedaron feridos graves 2 mozos de 25 e 26 anos
que tiveron que ser trasladados ao Hospital Clínico. Foi a tarde pasada no periférico de Santiago, unha vía onde xa se rexistraron accidentes mortais. O estado no que quedou o vehículo dá conta da magnitude do impacto. O accidente foi na circunvalación de Santiago, á altura do barrio de San Lázaro. Acercámonos ali àquele orrio e vimos que estaba aquí o tráfico todo, era sei que dos chicos que estaban bastante graves. O condutor perdeu o control do vehículo e bateu contra un dos piares da ponte elevada. O coche saiu despedido máis de 150 metros e no percorrido perdeu parte da carrocería. O condutor perdeu o control do vehículo e saíuse pola marxen dereita, chocando co muro de contención, quedando pois nunha zona xardinada que había un poquinho máis adiante. Son os dous escarcerados, tanto o condutor como o acompañante, dous rapaces de 25 e 26 anos. Os dous ocupantes de 25 e 26 anos foron trasladados ao Hospital de Santiago, onde permanecen ingresados con pronóstico reservado. Os accidentes aquí hasta ahora levamos uns anos que non, pero habíaos así a patadas. Ainda morreu unha chica aí do lado de arriba. Ainda non hai moito con a chica de San Marcos, tamén aí abaixo, tamén botouse fora, aquí ainda debe ser que collen moita velocidade, non sei. As señales aí están para 80, sabe Dios como virían estes, porque bateron aquí e foron que era lá adiante. Madre mía, iso foi unha abortida. A veces non somos conscientes de ir ao volante do peligro que levamos na man, entonces non sei, a xente a veces pasámonos de rosca, pasámonos todos, pero a veces con máis suerte, outras veces con menos suerte. A investigación determinará as causas do sinistro. É un vehículo, un BMW, serie 3, pero do 2005, polo tanto ten 20 anos, non é considerado alta gama, pero bueno, barallase unha posible exceso de velocidade, pero os institutores todavía están recabando información para poder determinar a ciencia certa cal é a causa. Tamén houbo outro accidente nunha estrada que conduce ao pantano de Cecebre. Os veciños din que son constantes nese punto. Como foi o de hoxe, Reyes? O accidente desta mañá aconteceu contra as 8:30 nesta estrada que conduce ao pantano de Cecebre. Aquí un tráiler de grandes dimensións ao intentar esquivar un coche que viña de fronte saíuse da calzada e bateu contra o peche da casa que está detrás de min. Os veciños contan que os accidentes nesta zona son frecuentes e lembran un accidente mortal no 2020. Daquela fora un ciclista o que faleceu tras bater contra un camión. Atrapado nunha gabia duns 30 centímetros de profundidade, así quedou este tráiler ao intentar esquivar un coche que viña de fronte por esta vía que une Guísamo e Guiliade no concello de Bergondo. Un camión, neste caso, que transportaba paquetería, que por maniobra evasiva de evitar impacto contra un vehículo, porque esta estrada é moi estreita, non caben dous vehículos a par, que meteu a roda, neste caso, na tajea. Malia a aparatosidade do sinistro, non hai que lamentar feridos, os danos foron só materiais. A afectación, en principio, a veciña, a propiedade privada é mínima, hai danos, pero non son. O camión ten danado solo o espello retrovisor do lado dereito e un cachiño da caixa da parte de abaixo. É o saldo do último accidente acontecido nesta zona cualificada polos veciños como un punto negro na circulación. Que isto é moi habitual, de feito, a semana pasada caeu outro coche. Tamén cruzáronse dous e caeu outro coche. Hai un mes caeu outro. Hai un tempo un ciclista matouse debaixo dun camión aquí, porque isto non hai sitio. Eu mesmo, rompindo as rodas dun coche, apartando dun camión que viña rápido, me apartei e cortei dúas rodas dun coche. E por iso os veciños, unha vez máis, piden a ampliación deste treito da vía. Que é a única solución, porque desde que abriron ali arriba e aí abaixo, chegan aquí e pasa o que pasa. Levamos loitando desde os 90 con isto. Isto é un muro que o podedes apreciar aí, é feito con restos dunha marmolería, porque aparte é feo e mal feito, foi denunciado no seu momento que se estaba construindo nun sitio que non correspondía, non pasou nada, fíxose, e máis lonxe de todo eso, patrimonio teno protegido. Desta volta, o accidente provocou retencións durante case 3 horas. Contra as 11:30 da mañá, o tráiler foi retirado e a estrada quedou liberada.
Os accidentes con animais implicados seguen aumentando en Ourense. A falta de 3 meses para que remate o ano, xa soben dun milleiro. Só no mes de agosto incrementáronse un 30%, unha realidade que Tráfico atribúe aos incendios que asolaron a provincia cristina. Segundo os datos da Dirección Provincial de Tráfico, este mes de agosto houbo máis de 100 accidentes con animais implicados fronte aos arredor de 80 que viñan sendo habituais nos últimos anos. Atribúeno ás estampidas dos animais por mor do lume e tamén a que andan desorientados ou perderen o seu hábitat natural. Está sendo en xeral un mal ano, levamos xa máis de 1.100 accidentes rexistrados con animais implicados e aínda falta o peor trimestre do ano. Este xabaril apareceu ferido este ano na estrada local de San Paio, en Ribadavia, presuntamente por un golpe contra un vehículo que non deu parte. Estoutras imaxes tamén son deste ano en estradas da comarca do Ribeiro. Un accidente dun motorista contra un xabaril en Beade e outro choque con xabaril na autovía das Rías Baixas. Un animal atropellado que non genera feridos ou calquer cosa tampouco se nos chama, non suele ser eso. Si pode producir un accidente porque queda na carretera ou tal, si se nos avisa, se nos chama porque estamos atentos, retiremos ou calquer outra cousa. No conxunto da provincia de Ourense rexistráronse entre xaneiro e o que levamos de setembro 1.104 colisións e falta o último trimestre que adoita ser o peor porque se reduce a visibilidade nas estradas. A última hora do día, claro, non hai luz desde as mellor as 6, 7 da tarde e estes meses son delicados, por iso digo que se levamos 1.100 faltando este trimestre vamos ir a un número moi elevado este ano. Pero o que máis chama a atención dos datos deste ano é o repunte no mes de agosto, 115 sinistros con animais fronte aos 80 ou 90 habituais, atribúeno aos incendios. É o mes de agosto con máis datos de colisións con animais registradas dende que temos datos. Os animais andan máis desorientados, perdidos, escapando o lume e iso posiblemente provocará máis sinistros con animais, porque 115 nun mes de agosto nesta provincia é moito. A alta probabilidade de que nos atopemos cun animal require extremala precaución. Ir atento, sobre todo de noite, anoitecer, amanecer, sobre todo os jabalís, nunca facer cambios bruscos de carril, ni frenadas bruscas, ni nada, sino manterse firme no volante. Tamén recomendan asegurar o coche contra este tipo de danos que non sempre están cubertos. Na Ribeira Sacra está a piques de rematar a vendima máis curta dos últimos anos. A colleita de uva será menor que no 2024, pero de boa calidade tras unha campaña marcada pola calor e os incendios. Nos bancais da Ribeira Sacra leven un mes de recolleita manual da uva nos canóns do Miño e do Sil. A campaña comezaba a finais de agosto e o Consello Regulador dá xa por rematado o grosso do traballo, con 4.300.000 kilos de uva vendimada. Estamos xa na reta final da vendima, levamos recollidos máis de 4 millóns de kilos, concretamente 4,3 millóns de kilos, dos cales a variedade principal é a mencía, como históricamente pasa en Estadeo, con xa máis de 3 millóns de kilos, seguido xa das variedades blancas, como é o godello, que anda sobre os 900.000 kilos. A campaña estivo marcada pola calor e os incendios, polo que este ano a demanda superará a oferta de viños da Ribeira Sacra. Esta será posiblemente unha das colleitas máis curtas nos últimos anos, debido principalmente á vaga de calor que hubo no mes de agosto, que fixo mermar moito a cantidade de racimos. Porén, os viticultores prevén unha añada de calidade. Non esperamos unhos viños de alta calidad, xa que a uva entrou nas adegas en un estado sanitario óptimo e con un gran equilibrio entre o grado alcohólico e a acidez. Na viticultura heroica agardan o remate da vendima para cuantificar as consecuencias dos incendios que arrasaron os concellos de Pantón e Sober e en menor medida afectaron a subzona de Quiroga. O Consello Regulador asesorará aos produtores na avaliación de danos e na solicitude das axudas da Xunta de Galicia para a reestruturación dos viñedos queimados. Hoxe é 29 de setembro, día de San Miguel, e segundo o refraneiro popular teríamos unha pequena prórroga do verán, o chamado precisamente verán de San Miguel, pero vai ser así? Co tempo todo o que temos estes conceptos seguen vixentes? Axiña falaremos disto aquí no Galicia Noticias. Hoxe comeza a campaña de vacinación contra a gripe e a Covid en Galicia. Cal é o primeiro grupo de poboación en vacinarse, Nuria?
Sí, os primeiros en recibir esta dobre inmunización son as persoas maiores e tamén as dependentes que viven en centros residenciais, como esta residencia da Porta do Camiño daqui de Santiago de Compostela, donde levan xa toda a mañá inmunizando as persoas que aquí viven e tamén as persoas traballadoras con esas dúas picadas, lembramos, da COVID e tamén da gripe. Hoxe empeza o calendario para toda a poboación maior de 60 anos que queira recibir esta dobre dose. Este ano, como novidade, os maiores entre 70 e 79 anos recibirán unha dose reforzada antigripal e, ademais, xa non terán que vacinarse nos vacinódromos, xa non estarán en funcionamento por primeira vez dende a pandemia. Lembramos eses espazos para esas vacinacións masivas. Este ano volvese a rede asistencial do Sergas habitual e os centros de saúde de referencia. Estas persoas recibirán unha SMS no seu móvil para seren convocados, como dicimos, os seus centros de saúde. Máis novidades: a partir do 13 de outubro comeza a vacinación para os pequenos. Nesta ocasión vaise ampliar a idade de vacinación dos nenos aos 11 anos de idade. Por tanto, a partir do 13 de outubro, os menores entre 6 meses e 11 anos de idade poderán recibir esa dobre vacinación. Tamén os centros de saúde agás aqueles pequenos que estean escolarizados nos 11 centros educativos da provincia da Coruña que participan no proxecto piloto, que reciben esa inmunización no seu colexio. Este ano o obxectivo é chegar aos 75% dos maiores de 60 anos vacinados e aos 60% dos nenos que sean convocados e que estean dentro da poboación diana destas vacinas. Porque son un dos grupos de idade de maior risco, vale? Porque viven en residencias e porque son maiores, vale? Querese decir que conviven con moita xente e que ademais son pacientes de risco porque teñen múltiples patoloxías e múltiples tratamentos. Estou acostumbrada, a mí non me dan susto, Todos os anos desde que vine para Santiago me vacunan sempre. Porque a gripe é moita gripe e o catarro é moito catarro. Desde que vacuno nunca tan ben pasei os invernos como pasa agora. Non doi nada e non pasa nada, porque eu puxenas todas desde a primeira que viñeron e aquí estou. Bueno, xa vou dicir a edad, porque despois xa saben todos. Pois semella que a COVID volve repuntar neste comezo do outono. Nótano nas farmacias onde aumentou a venda de test e nos centros sanitarios con preto de 1000 casos activos. A maioría das infeccións son leves, pero así é todo, convén non baixar a garda cos máis vulnerables. Tose, dor de gorxa, secreción nasal, os virus respiratorios regresan polo outono e o coronavirus non podía faltar á cita. Empecé con moito cansancio, dolor de cabeza. E o que non tomo foi febre. Polo demais, levo as todas. Estou de vacacións, co cual non hai problema. Eu vin pensando que tiña o COVID, pero fixeronme a proba e non, é un catarro, gripe, algo. E como sempre que medran os casos, as primeiras en notalos son as farmacias. Nesta de Ames, as vendas de test disparáronse nos últimos 10 días. Incluso podería dicirche que vendemos nesta última semana o doble ou triple que nas anteriores. A venda de antigripais non medrou na mesma medida, así que a sospeita é que a maioría dos casos son leves e non precisan asistencia sanitaria. Claro, é que non son graves, non? Que non supón unha atención médica especializada, senón que son síntomas que podes resolver na casa. Así e todo, hoxe no Sergas constan 971 casos activos e 142 hospitalizados con coronavirus. Por iso, compre non baixar a garda e usar a máscara en caso de infección para protexer os máis vulnerables. Cando vexo que estou un pouco resfriado ou así, aínda que non me fago o test de COVID, poño unha máscara por si acaso. Ese é o principio, protexerse para non contagiar os demais. Bome, por precaución, porque, bueno, un centro de saúde é sempre un foco, tamén para non salir con ningún regaliño de outra persoa. E se conviven ou traballan con grupos de risco, o consello é vacinarse aproveitando que a campaña xa está en marcha. Vacuno todos os años, despois del COVID, con as dos cosas, de flu e de, como se llama, e de COVID. Vamos a protexelos a eles tamén vacinándonos, facendo unha inmunidade de rebaño. Vacinas, máscaras e test cos que previre cortar a transmisión dun virus que, malia formar parte da nosa rutina, compre non subestimar. Hoxe é día de San Miguel e máis aló do estritamente relixioso, todo apunta que poderemos gozar do que o refraneiro popular neste caso concede. Vai vir un verán de San Miguel cheo de sol e de calor.
Di o refrán, o verán de San Miguel faltará moi rara vez. E semella que desta volta non vai faltar non. Anticiclónica sobre Galicia e ademais hai que engadir unha entrada de aire cálido de latitudes inferiores. Isto dará lugar a que teñamos varios días consecutivos de tempo seco, soleado en xeral e con temperaturas en ascenso. Temperaturas en ascenso con picos moi propios do verán. O mércores poderíamos chegar xa a valores de 30 graus ou mesmo superalos localmente na metade sur de Galicia, especialmente no interior. Pois con estas temperaturas sigamos botando man do refraneiro. En setembro a fin de mes, a calor volve outra vez, porque nisto dos ditos populares, os galegos temosles fe. Nací en unha parroquia de San Miguel en Valga. ¿Cómo no voy a creer? Casi se cumple cada ano, Por estas fechas ainda seguimos indo á playa. Venga, acabou o Gabriele, e ven o San Miguel. E un sol de carallo a veces. Pero ben, sí que o hai. Noviembre, verán do San Martiño. Algo hai porque generalmente suele estar boa época por estas fechas. O cambio climático é evidente, pero non foi de momento tan radical que non se repitan fenómenos que esperamos. Non fago moito caso, hai moita variación de todo. Sexa como for, este verán que confirman os expertos é moi ben recibido. Esperaba que hubiese lluvia y esto es un verano, esto es un veranillo. Siempre grato, siempre un bo regalo, ¿no? Ya calor, ay, bendito sea Dios. Bendicido este tempiño de setembro, algúns cos ollos postos xa no de novembro. En noviembre, verán do San Martiño, todo ano de veranos. Hai que ir á praia outra vez. Imos coñecer xa máis polo detalle a previsión do tempo para as próximas horas. Ana Celia Vázquez. Ben, pois comezamos a semana con este tempo anticiclónico, co ceo azul, con abrentes incluso anticiclónicas, as nubes foron marchando e quedou ese ceo aberto en prácticamente toda a comunidade. Esta imaxe, por exemplo, chega dende Cangas. Vemos agora, grazas á imaxe do satélite, cal é a composición. Notamos esas néboas que estiveron presentes pola mañá, sobre todo nas áreas do interior, o ceo bastante máis cuberto nese terzo máis norte, falando desas nubes empurradas por ese nordés, fíxense en Galicia, e unha vez marcharon, falamos agora tamén pois desa situación no Levante marcada por Gabriel, esa borrasca que trae esa inestabilidade co anticiclón situado ao norte, onde estamos nós, e aí temos eses avisos vermellos por precipitación acumulada, 180 litros por metro cadrado en 12 horas, unhas acumulacións que se poden dar en moi pouco tempo. Falamos de ballóns importantes, tanto na área de Tarragona como na área de Valencia. Temos algúns datos xa que nos permiten pois augurar que non vai ser unha xornada demasiado sinxela nesas áreas. Fíxense, durante a noite, máis as primeiras horas desta mañá, as acumulacións en Valencia xa eran de 63 litros acumulados, en Roquetes, que tamén está en Valencia, con 62, e a estación de AMT Castellón tamén sumaba pois 57 litros por metro cadrado acumulados, como lles digo, ata as 10 da mañá, e queda toda a xornada por diante, así que veremos ao final do día en que vai parando e, sobre todo, se provoca ou non situacións de dificultade causadas por esa marca que deixaría esa baixa. Volvemos a Galicia e falamos desa xornada anticiclónica, unha xornada marcada por ese sol que vai gozar toda a comunidade. No terzo máis norte, canto máis ao norte, aínda estarán presentes esas nubes. En área da Mariña sí que contamos con ese ceo toldado dende primeira hora. Todo marcado por ese nordés especialmente intenso no litoral da provincia da Coruña. En canto ás temperaturas, aí ven algúns valores previstos para hoxe de máxima, 27 en Pontevedra, tamén en Ourense, 21 graus nese arco Ártabro, Ferrol ou a Coruña, e temperaturas noutras localidades que andan na mesma xeira. Na liña do litoral falamos dende Fisterra ata Ortigueira con temperaturas entre os 19 e os 21 graus. Nas Rías Baixas pois vemos valores, por exemplo, en Catoira 24, pero Porriño xa falamos no interior da provincia de Pontevedra e cara ao sur 26 graus de máxima, provincia de Ourense 28 no Barco, 27 en Castrelo de Miño, Monforte con 25 graus, e vemos xa eses 19 máis tímidos, por exemplo, en Vilalba e apenas 20
20 na Ponte Nova. Son temperaturas que nos falan dunha xornada anticiclónica e máis temperaturas máximas nas horas centrais do día que van ir en aumento nas vindeiras xornadas. De momento, pola mañá sí que falaríamos mañá de descenso, é dicir, a mañá de mañá estará un pouquiño máis fresca, con esas néboas de novo pola mañá, teremos o ceo máis aberto ca hoxe a primeira hora, continuamos con esas nubes que van marcar a situación na área da Mariña. Vemos xa pola tarde como quedará unha tarde despexada en toda a comunidade con tan só algo de nube alta, con nordes e o que lles dicía, ascenso das temperaturas nas horas centrais do día. O mércores, en canto ás temperaturas matinais, en cambio si no aspecto do día cando abra, porque haberá, sobre todo nas áreas do interior, bastante máis nevoeiro. Polo demais, falamos de nubes altas que van permanecer na tarde, sobre todo ben retiradas cara ao sur. Polo demais, ceo despexado e seguen en aumento as temperaturas na tarde. E veremos o xoves como o principal cambio estará na falta de vento nas rías baixas, así que dará entrada esa humidade marítima. Teremos tamén humidade nas áreas do interior por eses nevoeiros, pero seguiremos a falar de anticiclón e de temperaturas máximas. Ollo, un ascenso que notarán sobre todo no interior da comunidade, máis fresco estarán nas liñas costeiras, porque falaremos dese vento que vira un pouquiño máis a compoñente oeste. E seguiremos nesta xeira. En principio, os modelos falan de certa tranquilidade ata a fin de semana. Falamos deste verán de San Miguel, iso sí, con esa excepción dese ceo un pouquiño máis cuberto nesa costa máis norte. Quedan agora xa co Telexornal.